Sacra como patrimonio da humanidade. Aí están detrás o Consello Regulador de Ribeira Sacra, o Consorcio de Turismo, é dicir, todos os concellos, Ourense, Lugo, en fin, un apoio absoluto. E dende aquí, dende o lar, nós tamén queremos nos sumar, que esta posta en estea que esta noite vai facer aquí o gran Bruxo Queiman e Milsos. Así está, sona Bruxo Queiman e Milsos pola Ribeira Sacra. Y aquel vaise, que todos se van. Galicia sin homes quedas que te podan traballar. E tes en cambio orfos e orfas e campos de soledad. E nais que non teñen fillos e fillos que non teñen pais. E tes corazóns que sufren longas ausencias mortás, viudas de vivos e mortos que ninguén consolará. Este vaise e aquel vaise e todos se van. Este vaise e aquel vaise e todos se van. Galicia, nai e señora, sempre garimosa e forte. Preto, lonxe, onde, agora, mañán, na vida e na morte. A Galicia santa, de romeiros e sulares, a da historia, cabrilanta tradición nos fogares, a que suspende e namora, co inexplicable segredo da gaita. Este vaise e aquel vaise e todos se van. Este vaise e aquel vaise e todos se van. E dende a Ribeira Sacra, lugar fermosísimo, outro non menos precioso como é Camariñas, porque agora chega unha delegación de camariñáns